Esta mañá tiña lugar a entrega do Premio Estrela da campaña de Nadal da Pobra, unha viaxe a Euro Disney para 4 persoas, patrocinada pola empresa Congalsa. Agradecerlle a Congalsa pois a súa colaboración sempre en esta actividade todos os anos e máis en outras que ten o Concello, non? E tamén, por suposto, a Amparo, que é a que realmente pois diseñou toda esta campaña das caramiñas e que, bueno, que creo que saleu desde Comercio, saleu unha campaña estupenda durante este Nadal. Para nós, pois, o noso compromiso coa nosa vila, coa nosa comarca, é un dos nosos pilares, da nosa responsabilidade social corporativa, e seguiremos apoiando iniciativas como esta. Felicitar a concelleira por toda a ilusión posta na campaña, que consideramos que foi un éxito absoluto. Seguímola día a día no Instagram e foi increíble o número de participacións. Ademais desta viaxe, a campaña de recunchos do Nadal que se puxo en marcha o pasado 3 de decembro repartiu un vale de compra diario por valor de 200 euros. A campaña comeza o 3 de decembro e foi unha campaña en Instagram, esta concretamente partíamos de 0 seguidores e conseguimos pois que a final da campaña no sorteo do 5 de xaneiro pois foran casi 3.900 as persoas que participaron pois con súas fotos nos recunchos de Nadal, que quere decir que foron percorrendo noso concello, non? Os afortunados gañadores, especialmente o pequeno Manu, non podían agochar a súa ledicia por ter conseguido o premio entre os máis de 400 participantes no sorteo. Agora non será doado elixir os acompañantes nesta máxica viaxe, posto que sobran os candidatos. Tiñas ganas de ir a Euro Disney? Sí, E con quen vas a ir? con papá, con mamá, con da Pima e da Marina.